Van Basso. Bobby, do you want to play? Insert coin. Et voulez-vous fouler avec moi? Como me sigas mirando así van se chocar las mazas. Bueno, nena, non será para tanto.
se apliques de suicidar. Capital, es un centro comercial. Seguridad social. Imposto mensual. Especulando qua carpa. Seguridad social. Especulando qua carpa. Carpa, todos van carpa. ¿Quieres que no me importa? Barisco Santander, BBVA, Caixa Nova, Barclays, Banco Nacional de España. O que eu quero é gastar, non podo pedir máis subvención cultural. Se preciso unha aval para invertir, as accións en Wall Street non paran de subir. Bill Gates vende, Bill Gates vende, Bill Gates vende. Bill, eu quero ser como a ti. Malabares con billete, acrobacia. Genial, o circo xa é global. Yeah. ¿Tú no lo vas a pagar? Puede ser. Pues de aquí al lado y aquí. A mí esto me parece fatal, ¿eh? Por todos lados, siempre. Porque esto no es normal. Todo el día, siempre. No solo las mujeres. Es que no. Mira, yo digo que no. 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 Hombre. Que no. Que su puta. Bene. Momentinho, desculpa. Com licença, vocês têm direito a protestar, todo mundo tem direito a protestar. Não, respeito. Beleza. Vocês têm todo direito a protestar, mas já foi, já era. Seguridade, por favor. Seguridade. Não passa nada, a festa continua. Gente, este é o espetáculo da cultura, da diversidade, do bom rollito. Por favor, seguridade. Tudo bom, tudo beleza? Vocês estão curtindo, estão desfrutando esta noite, verdade? Não, esto vamos arreglar agora, rapidinho. Ven. Veña, nenos, que imos dialogar.
o stand de merchandising, camisetas, chapas, etc. Aproveiten o tempo e consuman. Mientras dialogamos con eles e os chegamos a un acordo, que espero que cheguemos, poden consumir no bar, poden ir ao noso stand a... xa saben que... Nos preocupámonos polo seu interés porque estamos moi interesados, así que, por favor, consuman. O noso lema é o circo global vai ben, gasto, luego existo. Imos a pasar a publicidade, gracias.
palabra a delegada de Defensa e Ataque, a almirante Bum Bum. Queridos civis, este circo é unha bomba. Estamos traballando pola seguridade do seu divertimento. Encárgome persoalmente diso. Ben, tennos informado recientemente que entre o público atopanse uns insurgentes que queren boicotear o CG6. En fin, para estes terroristas temos preparada unha sorpresita, non si? En canto os localicemos entre o público, os levaremos a nosa base en Belcosta e os obrigaremos a visionar 10 horas completas da obra de Miliki. Personalmente, deseñei unha maniobra de ataque, non se preocupen, só os terroristas resultarán ilesos. Sí, palabra. Así que, por favor. Vou contar un chiste. Un avión sudafricano sofre unha avería nun dos seus motores. As azafatas anuncian por megafonía que os pasaxeiros terán que desprenderse de algunhas das súas pertenzas. Media hora despois, o segundo motor avaríase. As azafatas anuncian por megafonía que terán que comezar a botar polas ventanillas do avión algúns pasaxeiros. Por favor, luz de público. Recordemos que o avión era sudafricano. As azafatas comenzan por orden alfabética. Hai algún africano no avión? Algún black people? Algunha persoa castaña? Un pai e o seu fillo, pasaxeiros negros, comezan a poñerse nerviosos no fondo do avión. Coa D, algunha persoa de color? Algún máis escuriño? O fillo pregunta ao pai: Papá, nós non somos escuriños? Non, fillo, non. Hoxe somos zulus.
Gracias.